A música é unha linguaxe universal que expresa emocións e sentimentos que ás veces son difíciles de poñer en palabras. A música comeza onde remata a linguaxe. Benvidos, benvidas un xoves máis. Son Isa Barrio e hoxe estou moi ben acompañada dunha muller que non só canta, senón que vive do seu arte, respírao, soñao e compárteo co mundo. Iria Mejuto, benvida á Caixa de Ritmos. Hola. Bueno, pois Iria Mejuto é a cantante vocalista dunha banda que se chama Black, de música negra, soul, unha banda que comenzou xa no ano 2014. Iria, contanos un poquinho. Pois sí, nada, eu cheguei un par de anos antes de Londres, e tiven un proxecto anterior que se chamaba Soulshine, que non durou moito tempo, pero que me agasallou co guitarrista co que todavía toco, que é Richie Rozas. E no 2014 pois decidimos tirar adiante cun proxecto a dúo, que era Black, que foi un pouquiño a semente inicial, que logo, bueno, pois trouxo moitas alegrías. Creastes Big Stage, dixeno ben, Big Stage. Sí, bueno, é un tipo de formato, vale? Nos comezamos co dúo, porque, bueno, a verdade é que non tiñamos nada programado, as cousas foron xurdindo así un pouco, non, según a vida iba pasando. E despois é certo que quixemos entrar un pouco en salas de música e Tomi Legido suxeriunos pois ter un formato un poquinho máis grande e tal. E aí montamos o Big Stage, que é un formato un pouco banda grande, non? No que somos pois 9 persoas no escenario. 9 talentosos músicos, teño aquí anotado. E que na web que vas poñer. Atopades vos ademais no catálogo Agadic, a Axencia Galega de Industrias Culturais, e na Rede Cultural da Diputación da Coruña, pero en algún sitio máis, verdad, Iria? Sí, exacto, a verdade é que dende fai anos estamos en, eu creo que case todas as redes de promoción cultural que hai en Galicia, que principalmente son as dúas que ti dis, non? O Agadic, que é a rede da Diputa, pero logo hai o Ler Conta Moito, que é para bibliotecas, hai o Cultura no Camiño, que é específico para concellos polos que pasa o Camiño de Santiago, quero dicir, e despois, o ano pasado, como así cousa un pouco diferente, co Quinteto, que é o formato que sacamos no 2024, entramos no Dinamizarte. E a verdade é que foi guai, porque fixemos moitas escapadas a León, a Burgos e tal, dache moita rodaxe, dache moita visibilidade e tal. E estamos agardando para saber se este ano pois entramos. De que depende? De novo. Pois son únicamente 200 propostas de diferentes disciplinas artísticas e de toda España. Entón, bueno, hai un xurado que mide un pouco a calidade, os anos de experiencia, o material audiovisual que tes, a proposta pois para chegar cultura a diferentes concellos pequenos, non? Que a gran maioría, porque isto é un rollo que é para transición enerxética. Entón, son para sitios como pode ser pois as Pontes ou Mañón, non? Que tiñan pois centrais térmicas ou tal, e que agora, bueno, pois perderon esa fonte de emprego. Entón, por unha banda, pois é dar empregabilidade, entón a xente que naciu en provincias destes concellos tamén ten preferencia, bueno, como, non, bueno, está moi ben. Como os criterios e tal. Está guai, a verdade é que está guai, e para nos foi fantástico, porque, bueno, un pouco era ir de vacacións ca familia. Fantástico, ¿sabes? vamos, que mellor plan. Claro, fomos así. Que sea, si a base a esa, ao final, tómalo como, a ver, obviamente curramos, pero currando a gusto, currase mellor, que onde vai parar. Foi guai, e rematabas aí, vas de cena, todos xuntos, cas familias. Que guai, que guai. Bueno, pues seguro que este ano, a ver, non sei se depende de todo eso que acabas de decir, está de sobraos, vamos. Bueno, a ver, contade con que sí, ¿no? Vanse poñendo como unhas puntuacións, non? Todos os concellos polos que vas pasando, e tía, sacamos un 10. Claro, entonces, e cando sabedes, de cara ao verán ou de cara... Non, agora, xa, en primavera. De maio, deberíamos saber. Fantástico, o sea, que xa estás frotando as mans, en plan, onde nos vamos? Xa estou preparando, preparando. Que guai. Mira, que che parece se poñemos un temiña de alguén que non che gusta nada, que sei eu que non che gusta nada, que é Amy Winehouse? Maravilloso. Vamos poñer un temiña, facemos unha pequena pausa e despois continuamos. Moi ben, ¿Sí? Amy sempre ben. He left no time to
Pois nada, Iria, xa estamos de volta despois de Amy, queda un así relaxado. Imos entrar un poquinho máis en saber quen é Iria, en coñecerte a ti, que nos metimos de cheo aí con Black e con toda a andadura, pero queremos saber tamén quen é Iria Mejuto. Eu sei que desde nena tiveche formación musical, piano, solfeo, clases de canto lírico e moderno, vamos, que o levas desde moi pequeniña arraigado, pero contánoslo ti. Familia de músicos... Sí, bueno, na miña casa a música era, pois, bueno, unha obviedade case, non? Certo que o meu pai era músico de folk, que estivo na formación de Luarna Lubre no momento no que Luarna Lubre non era coñecido. E tanto o meu irmán como a min, pois estudiamos ambos piano, el de feito é pianista de jazz, si, é solfeo, e despois eu inclinaba moito ao canto, entón fun a clases de canto moderno, de canto clásico, si. Certo, é certo. É certo, confirmo. É certo que confirmo. Antes comentabas que tiñas unha parte bueno, a parte da evolución de Black, que eu preguntábame antes, e vouche preguntar outra vez, mantedes cando foi dúo, cando foi quinteto, cando seguides facendo as actuacións según demanda, por decir de alguma forma. Exacto, de feito ti entras na web e tes todos os formatos, non? Que serían dúo, quinteto, banda grande. E despois, dentro do dúo temos moitos espectáculos, temos pois un específico para bibliotecas, que é o Sol Literatura, un específico de igualdade, que é Voces de Muller, temos o especial o tributo a Amy Winehouse, temos os trasnos do Nadal, quero dicir, hai espectáculos, o paseo pola música negra, entón un pouco dependendo de onde, para que, non e tal, pois a xente escolle. Ides vos adaptando, está fantástico. Sí, claro, porque non ten ningún sentido mellor pois unha banda grande nunha biblioteca ou un dúo para amenizar unha festa de verán, pois cada cousa para fantástico. O seu sitio. Claro. E despois a maior tes o que me decías, un proxecto familiar. Teño un proxecto familiar, sí. Este montámolo fai pois 3 anos ou algo así. Somos un cuarteto de Music Patrol e o que facemos é versións de pop rock, pero un pouco pois enfocado pois eso, a un público familiar. No sentido de que os músicos que tocamos, de feito somos case todos de Black, é dicir, músicos profesionais, o que se canta é a música de Michael Jackson, de AC/DC, de Elton John e tal, pero digamos que a forma na que o xeito no que o contamos pois é máis non infantilizado, pero un pouco máis amable, un pouco máis chistoso, máis colorido, non? Máis cercano, vale. Sí. Pues estaban preguntando e falando aí, porque facemos isto, facemos aquilo, facemos o outro, pero é que vos non sabedes. O sea, Iria é unha profesional de xestión cultural, é unha emprendedora, unha empresaria, ten o seu traballo, ten a súa empresa, e non sei como, tampouco, fai aí un encaixe de bolillos, consigue, e mamá, o sea, imposible, eu de verdad que fago chagola. Sí, mira, porque como compaginas todo isto? Cando vivía en Londres tiña unha coña as miñas compañeras de piso que decían que en realidad había dúas Irias, que éramos un clon ou dúas gemelas, exacto. Que unha era que iba á universidade, tal, non sei que, a outra era que facía merdas en casa, que sempre estaba a facer merdas e manualidades, non sei que, merdas en casa. A ver, na realidade é unha cuestión de organización, basicamente. Pero coa peque, o sea, ten que ser complicado, porque a min cóstame bastante, eso que non fago tantísimas cousas como a ti, unha xenda moi marcada, moi... Teño unha xenda marcada e despois que a ventaxa de ser autónoma tamén é que eu organizo o meu tempo. Entón, si que é certo que deixo a cativa, despois pois teño reunións, teño proxectos que facer no ordenador, a veces teletraballo, tal... Pero bueno, ás veces pois veñen os meus músicos e un dúo, pois o meu guitarrista ven, ensaiamos na casa. Bueno, organizamos. Como podedes, como entendo. Antes sí. Comentamos en algún momento que por temas de traballo estuveche vivindo en Londres no ano de 2009. Consideras que houve unha influencia musical, aparte do tema do idioma, lógicamente? No. Que... Non houve unha influencia musical como tal. Londres, segue a ser para mí unha cidade inesquecible, non é unha experiencia brutal. O que me agasallou Londres foi co creer que tiña algo que contar. Eso, bueno, para min, pois cambioume a vida. De feito, volviche, foi cando creaste a túa empresa, foi como o empuxón que... Absolutamente, eu non cantara en público porque tiña pavor absoluto. En serio? Pavor, e porque pensaba que non o facía ben. Por qué? Bueno, pois porque non crecín escoitando que o facía ben.
Entón, Quizás un ámbito moi exixente ou... sí, Vale. sí, veño dunha educación moi exixente. Bueno, a ver, tamén Sí. a parte positiva é que tamén te exixiche máis a ti mesma, pero Bueno, a parte negativa ven sendo esta. eu vexo pros e contras, como Claro. en casi todo, non? Non sei que houvese pasado se eu, pois, tivese a confianza en mí mesma cando tiven 18 anos. Pois, que houvese pasado? Non o sei, non o saberei nunca. Claro. Por outra banda, pois, eu tiven unha vida ata agora, quero dicir, moi chea de moitas experiencias chulísimas, sabes? En termos persoais, laborais e tal. Entón, pois tampouco podería haber sido outra cousa. Pois sí, Sí, pero bueno. non sabemos se mellor ou Claro. peor, sabes? Entón, O tema, eu sempre o penso, suelo decilo, onde estou agora, miro para atrás, arrepíntome. No, xa está. Eu O sea, non. para min, valeu a Claro. pena todo o camiño, que ao final é a persona que claro, eres que pasa agora. que eu en Londres, que funde nani, claro, porque tiña que falar perfectamente o idioma, e despois sí que cando falei xa traballei de xestora cultural e fixen o máster ali, non? En xestión cultural. Pero quedei moi vinculada a esta familia, non? Que para min é xente moi importante, porque fixeronme creer que realmente podía alcanzar as cousas nas que eu creía, non? O sea, que non só te trouxeche o conocimiento dun novo idioma, a experiencia, sino que ademais viñeche cargadísima de autoestima, por decirlo de alguna forma, ou de creencia en ti misma. Viñen a lume, tía. A comerme a lume. todo. Que guai. Sabes, absolutamente, sí, é guai, é xente que te cruzas, ela era profesora de profesora de filósofos, el era director dun colexio super importante ali, que traballaban como sacar da pobreza cativos a través da música, bueno, unhas cousas, unha maravilla. Bueno, fantástico, isto hai que exportalo, temos que unha desgranar un pouco maravilla de máis. xente que había que clonalos, sí. Sí, entón, eu cheguei crendo que o mellor pois eu tiña algo que contar, non? Efectivamente. E de aí, pois saliron os proxectos que viñeron a continuación. Antes eu comentaba, bueno, un pouco na descripción de Black, todo o que comentábamos antes con risas e tal, pero que realmente sodes 9 talentosos músicos con potente directo, quer dicir, o do potente directo non é unha palabra que poñedes na web. Hai que vervos. Quer dicir, é así, é a presencia sobre o escenario, a potencia, eso, sobre todo, está aí. O sea, non é un adxetivo ni moito máis, é estás transmitindo o que ti me dices. Eu viña a comermo todo, eu viña a lume. Eso é unha potencia no escenario. Tive moita sorte, porque ao final tiven xente a meu redor que creeron no proxecto, non? E que encima son mellores que a mí, que é fantástico, claro. Montar proxectos con xente que sabe máis, pois sempre moi enriquecedor. Creo que todos aprendemos de todos, claro, moi lógicamente. enriquecedor. Entón, está guai, é Que unha maravilla. guai, que guai. Douche incluso unha curiosidade que leín por as redes ou por algún lado, que non só interpretas voces femininas, sino que ademais tamén tela o atrevimento de ir coas masculinas, como que Ai, encántame. Que te encanta. Encántame. De feito, teño moitos artistas masculinos no repertorio, pois Ray Charles, Stevie Wonder, sí, un montón. Vou a dicilo como penso. Para ti, o sea, desde fora, parece realmente moita complicación o que ti fas. Pero tal como te vexo a ti, non o é. O sea, para ti, saleche moi natural. A cero. Para min é falar. Tal cual, o sea, no, ainda encima, Sí. a ver, si é certo que o tema do idioma daslle o teu propio acento que tes inglés, daslle a túa personalidade a canción, unha cousa que sin perder o tema inicial, que a min personalmente me gusta moito, escoitar unha canción na túa voz, dalle ese toqueciño o toque de Iria, que me encanta, pero que ademais transmites eso, a potencia, a seguridade de... Isto fago todos os días na ducha, sabes? É como sona. Que despois por detrás dirás, por detrás obviamente hai un traballo, un ensaio e un tal, pero que se che ve tan fusionada co que fas, que realmente en ti parece sencillo. Bueno, eu sempre digo que eu se vou cantar La oreja de Van Gogh, por exemplo, pareceme super difícil, tía, non teño voz para Seguro que determinados sí, pero... estilos, non? O levaría o meu, pero millor facer este tipo de rollo máis popi, pois resultame moi complicado, pero o que eu fago para min é natural. Claro. Resúltame moi sinxelo porque, bueno, pues así o transmites realmente. A tesitura, sabes? Sí, estás cómoda aí, sí, que guai. Vamos a facer outra paradiña para teñamos outro tema para elexirte agora. Moi ben, pois eu elixiría Hit the Road Jack. Venga, perfecto. Vamos a facer unha pausa e volvemos agora. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. What you
say. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Oh woman, don't treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever seen. I guess if you say so, I'll have to pack my things and go. That's right, hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Now baby, listen baby, don't you treat me this away, 'cause I'll be back on my feet someday. Don't care if you do, 'cause it's understood. You ain't got no money, you just ain't no good. Well, I guess if you say so, I'll have to pack my things and go. That's right, hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. De volta de novo, Iria, aquí seguimos. Eu estaban preguntando, mentre estaba sonando a canción, onde te sintes máis identificada? No dúo, no familiar, cando ides a banda grande? Onde te sintes máis, Iria? Son moi diferentes, porque un formato a dúo pois fai que estás moi exposta, non? Vocalmente. E, bueno, e o guitarrista igual, non? Está moi exposto porque ao final pois tes como que rechear, non? Moito. Pero a min paréceme que ten un punto intimista que me gusta moito. Gústame moito estar como moi preto da xente, físicamente, tal. Esa parte encántame. E a día de hoy, pois 11 anos despois, a verdad que sigo a disfrutar moitísimo. Que pasa? Que a banda grande é como un pouco un pepinaco. Sabes? Este rollo de É outro rollo. poñerte diante. Sí, sabes? Claro. Esta movida é como moi divertida. Paréceme moi guai o rollo diva, tía. Que claro, Está que guai, evidentemente é unha personaxe, non? Pero que é unha personaxe moi divertida, este rollo, non? De chegar aí pisando forte, tal. E pareceme guai. E estou disfrutando moitísimo agora o quinteto. Moitísimo, porque é un rapper máis da mitade do rapper é novo. Ah, que guai. Xa mola. Ten unhas cancións disco funk que parecenme brutais, que me encantan. Te sacan un pouco do habitual tamén. Exacto, e non fixera, non, este formato, entón, nin estou tan arropada como nunha banda grande que levas coristas e tal, nin tan exposta como no Punto dúo. intermedio. Entón, sí, fai unha cousa moi intermedia e moi bailable. Ah, genial. Moi rollo bailar. Entón, claro, pois tamén ves que que ao final un pouco a sensación de alegrar un pouco. De mover a xente, Sí, de tal, pues, sí, genial. Sí. Claro, que Dame son- moita tenrura, a Son, verdade. igual tiñan un pouco razón as túas compañeras de piso, sí que hai varias Irias que se van Bipolar. exacto, que se van aí, está Iria diva, Iria familiar, Iria, de verdad, ¿no? Un pouco, entonces Pero creo que todos vou somos sacando, así. sí, tú vas Claro. explotando, Depende do vestido. Depende, Sí, entendes? e aí do escenario. Claro, se hai Fantástico. lentejuelas vermellas, pois entón eso é diva, tía. Vamos, O sea, total, que- labial rojo, tira. Claro, labios rojo pa'lante. Está clarísimo. Pois mira, como te vexo tan cómoda, vou por unha pequena encerrón. Bueno, xa te alargache tú aí un pouco. Que te parece se facemos un cachiño da capela? Eu creo que os ointes te van a querer escoitar un pouquiño desa pedazo de voz que tes. Que te gustaría enseñarnos? A mellor un pouco deso que dices, salindo fora do teu terreno de confort, pois un pouco algo máis bailable ou... A ver, pois doi unha volta. A verdade é que iba a dicir Amy, pero tamén é certo que non son moi original, Non sei. A ver, dame 10 segundos así Venga, para pensar. pensámolo E digo, cheo. e dísnolo. Vamos poñer un temiña no medio, vale? Vamos poñer... Elixímolo agora, fora de onda, e sorprendemos vos. E volvemos con isto repensado. Veña. My baby's always dancing, and wouldn't be a bad thing, but I don't get no loving, and that's no lie. We spent the night in Frisco at every kind of disco.
regresamos xa despois dos Jackson, que é un pouco nesta dinámica que comentábamos, un pouco máis bailable e demais, e por esa línea vas tirar, non? Sí, cada Jackson 5 estamos pechando os concertos a quinteto. E tamén no quinteto incorporamos esta canción que é Don't Leave Me This Way, que eu creo que é unha canción moi Temazo. Faltan os coros e a música, pero sona tal que así. Ah, baby, my heart is full of love and desire for you. So come down and do what you gotta do. You setting this fire on and in my soul. The case it's burning, not out of control. So come and satisfy the need in me. Cause you're a good old loving can set me free. Brutal. quedome impactada. Proxectas dunha maneira, ojalá pudieras estar aquí, estudio pequeniño. Non fai falta micro, que o ver retirado o micro, a proxección é espectacular da túa voz. É a canción. Non podo creer, non é a canción, creo que me cantas os lunis con esa voz alucino. Non podo creer que en algún momento dudaras con este torrente, con esta voz que che sale de dentro, que dudaras da túa propia... Pois 38 anos. Pois sí. increíble, que non Agora teño para outros nada. 38 para creer. Por favor, poñede nos comentarios se quedas tan abrallados como a min. E nada máis, foi o noso tempo, non podo máis que estar super agradecida de que nos É un permitiras coñecerche un pouquiño máis, Está coñecer fenomenal tamén. que xurdan estas iniciativas, programas que poñan en valor a xestión cultural, a música, calquera das Gracias. disciplinas artísticas, dende poboaciones pequenas que agardo que teñan moi boa acollida, tanto pola parte municipal como polo público, non? Oxalá, Sería inimaginable, non? Outra cousa. Bueno, que teñas moitísimas Pois sorte, porque isto é moitísimas unha delicia. grazas, de verdad, sorte a ti non che fai falta, pero vamos, que nos vemos en los bares, como suele decir, Hombre, por suposto. diva non E se non diva, nas casas máis xogando cos íntimo, cativos. se non nas casas xogando coa outra Iria, coa Iria mamá. Claro. Nada, mil grazas, nada, pois que eso, que nos vemos, que foi un placer, ainda estou moi abrallada de ter este placer desta capela tan íntima para nosas dúas. Eso, que finalizamos. Moitísimas Moitas grazas. Xa sabedes que volvemos todos os xoves cada 15 días a abrir xuntos esta caixa de ritmos. E non podíamos finalizar de outra forma que non fora cun directo de Black. Aquí vos los deixo. Disfrútao e que o ritmo te acompañe. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. There's a party going on right here. A celebration to last throughout the years. So bring